Galicia continúa a tendencia en descenso do paro comenzada o mes pasado. En Galicia temos máis de 6.400 persoas menos no paro e, por tanto, un descenso de máis dun 3,3%. Somos a primeira comunidade autónoma onde máis baixa o paro. Este é un aspecto moi importante, tendo en conta que no conxunto do Estado sube o paro neste mes de xuño. É certo que as estadísticas do paro, fruto da COVID e, por tanto, da situación económica e da paralización da actividade, están moi afectadas porque inciden de maneira notable no mercado de traballo. Pero sí é certo que en Galicia obsérvase esa recuperación que comenzou o mes de maio e que se consolida esa tendencia neste mes de xullo, como decíamos, con un descenso de máis de 6.400 persoas. En Galicia tamén é importante destacar que medran as afiliacións e tamén o fain a un mellor ritmo, mellor comportamento que na media do Estado. Tamén existe unha maior nivel de contratación. As contratacións suben no mes de xuño e suben as contratacións en dous aspectos importantes en materia de calidade: contratación indefinida e xornada completa. Por tanto, son dos aspectos que son importantes. O mellor comportamento se observa nas 4 provincias neste mes de xuño, nos diferentes sectores económicos, e é importante en dous colectivos. Mulleres e menores de 30 anos tamén ten un bo comportamento neste mes de xuño. En relación co ano pasado, o paro en Galicia sube preto dun 19%. Isto supón que máis de 29.400 persoas están nas listas do paro. Pero é moi importante destacar que esa subida no paro en Galicia é moi inferior, 10 puntos menos que na media do conxunto do Estado. Somos a terceira comunidade autónoma onde menos sube o paro de todo o Estado. Por tanto, o noso comportamento, vamos a un mellor comportamento que a media do conxunto do Estado. A subida do paro se observa nas distintas provincias, nos distintos sectores económicos, aunque a incidencia notable no sector servicios. Con toda esta situación, o que está a facer Galicia é poñer en marcha, como aprobou un plan de reactivación económica e, por tanto, tamén adecuarse ao novo contexto laboral, e, por iso, o Consello da Xunta aprobou unha nova axenda de emprego. Para que? Para incidir e para acompañar nesta nova transición, neste novo contexto laboral, para acompañar, por suposto, as empresas, pero moi importante, as persoas e a todas as persoas desempregadas e as persoas ocupadas. Por tanto, pensando moito nas persoas traballadoras, pensando moito na seguridade e saúde laboral e pensando moito na formación como elemento imprescindible nesa transformación. Decíamos que é moi importante ese plan de reactivación que puso en marcha a Xunta de Galicia, destacar dos medidas que además son fruto do acordo de diálogo social firmado polo presidente da Xunta, firmado cos interlocutores sociales, coa Confederación de Empresarios de Galicia, coa Comisión Obreiras e con UGT. Galicia para pensar nas persoas, como decíamos, 8 millóns de euros para acompañar as persoas traballadoras que perden poder adquisitivo nos ERTES de causa SETOP, e tamén para acompañar as persoas que maiores de 55 anos que, motivados pola crisis, perderon o emprego. Todas estas medidas, como decíamos, son un conxunto de actuacións para motivar a mellora das empresas, a mellora das persoas, que é o noso obxectivo neste novo contexto.